Compensación das taxas municipais do 2020 e 2021 e axuda para axilizar as achegas aprobadas pola Xunta á hostalería. Esta é a reclamación que 9 propietarios de hotéis de Vilanova levaron esta mañá ao Concello para axudalos a paliar os efectos da crise da COVID-19. Que se condone parte dos impuestos non por unha cuestión de petición de limosna, sino porque están cobrándonos unhas actividades que nós non podemos estar realizando desde fai un ano, non? E, polo tanto, non parece normal que se cobren. Os empresarios aseguran que o ano pasado os seus ingresos caeron nun 70%. Non teñen mellores expectativas para este 2021. Por iso, piden axilidade. E, por outro lado, que, en todo caso, as axudas que se anunciaron desde a Xunta de Galicia e que van a chegar ao Concello, pois que se utilicen de forma que se establezcan uns criterios de transparencia, de objetividade e de pensar, e por eso fai falta a interlocución, pensar precisamente no desenvolvemento global do sector. Estas reclamacións non foron ben recibidas polo alcalde vilanovés. Segundo Gonzalo Durán, trátase dunha manobra política, apoiándose no pasado de Xoán Hermida como membro de En Marea. Yo que me gustaría saber si todos los que están aquí, que bueno, tampoco son 7 o 8, saben que iba a ser su portavoz un diputado electo que después dimitió de Podemos, de Mareas, de Pontevedra. Si lo nombraron al portavoz ellos, me gustaría saberlo. O sea, si la hostelería del pueblo se pasó a la política. Porque se pasó a la política, nosotros los tratamos como a outros partidos políticos. Durán defendeu tamén que o Concello está a actuar dentro das súas posibilidades. Los bares, que si cuadra es un señor que tiene un bar alquilado, tiene un pequeño local alquilado, que no puede pagar ni el alquiler, ni puede pagar autónomos, ni puede pagar nada, necesita nuestra ayuda. Necesita nuestra ayuda. Ahora, un paisano que tiene un hotel que vale 5 millones de euros, necesita nuestra ayuda. Se resuelve el problema de los 5 millones de euros por los recibos del IBI, es el problema que tienen ellos. Para os hostaleiros que asinaron o documento, esta é unha oportunidade para sentar as bases para crear un diálogo entre o sector e o Concello. Pola contra, Durán defende que esta interlocución xa existe e que ningún dos propietarios de hotéis que presentaron esta mañá as súas reclamacións intentou contactar con el antes.